Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos na radio, na televisión de Cerceda, que a información hoxe, martes, día 8 do mes de xullo, no que llesimos a falar da renovación do DNI en Cerceda. Poden facelo aquí no noso concello a finais deste mes. Durante todo este mes poden anotarse as actividades culturais e deportivas que oferta o Concello de Cerceda e tamén de informática. Tamén temos boa noticia: o céspede artificial do Estadio do Roxo renovarase por outro de nova xeración. Xa está firmado. Hai unha nova recollida de plástico agrícola, será o próximo luns. Están a tempo aínda de solicitalo, é gratuito. Tamén as pistas de pádel que se viron con atrancos na súa parte técnica, eléctrica, estiveron prácticamente pechadas as últimas 3 semanas. Volven a estar operativas xa dende a xornada de mañán. Creemos que así nos lo confirman dende a súa totalidade. Deso falaremos. Como tamén de festas as máis inmediatas que hai no noso concello, do programa Bos Días Cole, que estamos nos últimos días para poder inscribirse. Tamén se poden inscribir a unha escola de balonmán que se pon en marcha na Silva, e falaremos da exposición que hai no viveiro de empresas de Cerceda, das viaxes do Inserso, do programa de benestar en balneario da Xunta, da ITV de maquinaria agrícola que estará tamén a finais deste mes en A Silva, e nos deportes hoxe falaremos de salvamento acuático deportivo do Clube de Natación Cerceda, que tivo dúas representantes no Campeonato de España desta fin de semana en Castellón. Deso falaremos, como do tempo. As previsións para mañán son de tempo seco, soleado e suba de temperaturas. Como decíamos ao principio, o vindeiro mércores 30 deste mes de xullo, a finais deste mes de xullo, se pode renovar o Documento Nacional de Identidade, o DNI, en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional virán cunha unidade móvil para realizar ese trámite, a da renovación do DNI, pero tamén aqueles que queiran renovar o pasaporte. Dende onte luns xa poden pedir cita nas oficinas xerais do Concello ou na planta baixa, ou mellor dito, ou na Policía Local. Ambas as dous, tantas oficinas xerais do Concello como a Policía Local, están na planta baixa da Casa Consistorial. Hai un cupo de 40 plazas. No momento de reservar a cita, se lle informará dos documentos necesarios e os precios por facelos. Máis temas. Durante todo este mes de xullo é o prazo para anotarse as actividades culturais deportivas e de informática de cara ao vindeiro curso escolar ou de cara a vindeira temporada. Poden inscribirse durante todo o mes de xullo. Hai actividades de baloncesto, hai actividades de judo, hai actividades de ximnasia rítmica, de patinaxe artístico, de pequebaile, tamén de manualidades, de inglés ou de cociña infantil. Tamén dentro das actividades deportivas hai pádel infantil, hai escola de fútbol e tamén hai para adultos pilates, hai yoga ou clases de costura. Tamén zumba. Son actividades que se levan algunhas na Silva, outras en Cerceda, e as que se poden anotar. Poden facelo de xeito presencial no rexistro do Concello polas mañáns de 9 a 2 na planta baixa do Concello, ou a través da sede electrónica por internet en www.cerceda.org. Tamén están a aberto plazo para anotarse as actividades de informática, que en este caso son gratuitas, son informática básica para adultos, pero tamén hai informática para nenos. Cambiamos de tema. O céspede artificial do campo de fútbol municipal de O Roxo será renovado por un de última xeración. O actual tapete leva moitos anos xa deteriorado e presenta un acusado desgaste debido ao uso intensivo que se fai das instalacións, pero tamén ao mesmo tempo a base na que se asenta esa herba artificial presenta tamén un notable deterioro, como tamén o sistema de recollida de aguas.
A Diputación da Coruña e o Concello de Cerceda firmaron a pasada semana un convenio para a execución da obra, para que o ente provincial aporta 250.000 euros, cantidade que representa o 80% dos 312.000 que recolle o proxecto. O resto, o 20%, asume o Concello de Cerceda. O presidente da Deputación, Valentín González Formoso, e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, asinaron ese convenio de renovación. Para subsanar esas deficiencias, se vai adoitar con unha solución máis moderna, un céspede artificial de última xeración asentado sobre unha base elástica prefabricada. Actuarase sobre unha superficie de 7.300 metros cadrados dentro dos que se incluye o terreo de xogo, as súas marxes, ao redor delas tamén se renovarán as reixas superiores da canle de recollida de aguas. O prazo de execución que se contempla deste proxecto é de 6 semanas a partir da asinatura do acta de comenzo. A nova superficie contará tamén con garantía. Agora lembramosles que este próximo luns, día 14, se vai a facer unha nova recollida de plástico agrícola para aquelas explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda que o soliciten. É un servicio gratuito que ofrece o Concello, que aquel que queira participar ten que solicitalo. Pode chamar ao teléfono de Medio Ambiente, que é 881 04 67 76 polas mañáns, ou tamén presencialmente na terceira planta do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente, para solicitar o servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión, debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Será o luns que ven, día 14, cando se faga a nova recollida de plástico agrícola. Falamos agora das instalacións deportivas das pistas de pádel que dende fai aproximadamente 3 semanas estaban pechadas, non estaban en funcionamento por mor de un atranco técnico. Dende a última tormenta se estropeou a instalación eléctrica, o que impedía a súa iluminación e, en este caso, funcionamento tamén ofimático. Dende xa a xornada de onte e a partir de mañán nos din os técnicos que a avería pode estar xa prácticamente solucionada e as pistas estarían en total funcionamento. En canto ás festas, pois vimos que haberá xa nesta fin de semana. En concreto, este domingo que ven é o San Cristovo na Silva. Este domingo, San Cristovo na Silva, día 13 de xullo. No cartel, que xa está presentado onde fai varias semanas, este domingo pois comenzará con unha misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, que lembren é o patrón dos condutores. Por elo haberá unha procesión polas rúas da Vila da Silva con vehículos engalanados para esa ocasión. Haberá premios para o mellor camión engalanado, ciclomotor, tractor turismo ou furgoneta. Tamén haberá sesión vermú con Mar da Vila e un gran xantar con carpa no campo da Feira das Nenas. O prezo por persoa é de 40 euros, nenos e nenas de 7 a 12 anos 20 euros, os máis pequenos será gratuito, pero deben anotarse igual para saber o número de plazas. Todo a cargo da pulpeira Guerra e a taberna a cargo de Fogón o Bosque. Os tíckets poden comprarlos nos establecementos da Silva ou no teléfono 679 96 25 36. Pola noite, no San Cristovo haberá gran verbena con Mar da Vila. Isto este próximo domingo. E tamén este domingo que ven hai unha gran pulpada en Encrobas. A Comisión de Festas de Encrobas organiza este domingo con motivo do ramo da Virxen do Carmen. Organiza a comisión unha pulpada ás 2:30 da tarde deste domingo de xullo en Pontoxo. O menú a base de entrantes, pulpo e churrasco, postre, café e chupitos. O precio para os adultos de 38 euros, de 7 a 12 anos 15 euros, o máis pequeno será gratis. Para sacar os tíckets poden poñerse en contacto con os membros da Comisión de Festas ou por teléfono co 677 42 26 50. Hai sesión musical de tarde a cargo do dúo Crazy.
Deixamos atrás as festas, ímonos a falar solo das máis inmediatas, que son esta fin de semana, pero lembren que despois hai máis adiante as festas do Carmen en Rodís e as festas do Carmen en Cerceda, da que seguiremos falando. Cambiando de tema, imos a falarlles agora de Bos Días Cole, ese programa de conciliación da vida familiar e laboral que o Concello leva a cabo dende fai varios anos e agora tamén nos colexios de Cerceda, tanto no Cruce como no Celso Emilio Ferreiro da Silva. Xa poden inscribirse a este programa Bos Días Cole ata o próximo día 11 de xullo, que será o último día. Se trata en que nenos e nenas poden acudir ao centro escolar antes do horario lectivo, en concreto dende as 7:30 da mañán, atendidos por monitores e incluso con servicio de almorzo. Lembren que o plazo remata o día 11 de xullo. Poden facer a reserva por sede electrónica na web municipal ou presencialmente no rexistro do Concello polas mañáns. Tamén, se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais o 981 68 60 68, 981 68 60 68. A Federación Galega de Balonmán organiza unha escola de balonmán na Silva. Será todos os luns e mércores de 3 da tarde a 4, con idades de entre os 5 e 14 anos na Polideportiva da Silva. O precio é de 20 euros o mes. Poden anotarse no correo electrónico sumatedeporta@gmail.com ou no teléfono 686 27 52 04. Se trata da escola de balonmán que se vai a poñer en marcha na Silva. Recordámosles tamén que o escritor cercedense Ramón Vilar publica un novo libro. Moncho Vilar Landeira volve a publicar unha nova obra que fusiona literatura e xornalismo. Chámase Nos estamos ben, non? Tras 6 anos sin escribir ou sin publicar o último libro, agora volve a facelo. Vai non presentar este venres que ven, día 11 de xullo, na Plaza dos Libros de Carballo. Lembren que Ramón Vilar Landeira volveu a escribir despois do éxito que tivo cos televisores estrábicos no 2014 e Un peixe no parque no 2019. Tamén en Cerceda se pode ver unha bonita exposición. No Viveiro de Empresas de Cerceda hai unha exposición da autora larachesa Ramona Pérez Bello, Anomar, que expón na segunda planta do edificio en este caso do Viveiro de Empresas no Acevedo en Cerceda. Decir que nesta exposición, que se pode ver de luns a venres de 9 da mañán a 9 da noite, hai pintura, artesanía, escenas rústicas, anxos, bruxas ou motivos de Nadal de todo o percorrido artístico de Anomar, desta autora larachesa, de Ramona Pérez. En canto aos viaxes do Inserso, decirlle que dende principios do mes abriu o plazo para participar no programa de viaxes do Inserso, que vai estar aberto ata o 23 deste mes de xullo. A edición deste ano arranca o próximo outubro e se estenderá ata maio do ano que ven. As viaxes do Inserso están abertos principalmente a pensionistas e persoas que cumplan requisitos relacionados ca idade. Decir que todas aquelas persoas que por primeira vez participen no Inserso teñen que rexistrarse previamente. O proceso para participar na temporada é a de acreditar a persoa beneficiaria aqueles especialmente que se atopen ante a súa primeira vez. Logo xa, unha vez rexistrados, xa entrarán dentro do programa do Inserso e poderán elexir que viaxe lles interesa. Os que xa están rexistrados xa reciben a información na súa casa. Despois tan só terán que dirixirse a unha axencia de viaxes acreditada para seleccionar que viaxe queren facer. Os precios varían en función do destino, a duración da estancia ou a modalidade de transporte elexido. Poden ir dende uns 140 euros ou poden chegar ata os 500 euros, dependendo de que, en este caso, modalidade elixan. Viaxes do Inserso que estarán abertos, lembren, para poder inscribirse ata o próximo 16
en este caso, poden inscribirse ata o próximo 23, mellor dito, deste mes de xullo. E outro programa para a xente maior é o programa de benestar en balnearios. A Xunta de Galicia volve a poñer en marcha o programa de benestar en balnearios, unha experiencia de lecer e de saúde destinada tamén aos maiores de Galicia. Hai estadías de 10 días en réximen de pensión completa, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia. As quendas van dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro a escoller. Está dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e o prazo, en este caso, sí que remata o próximo día 16 de xullo, sería o último día 16 de xullo. Se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalas, poden poñerse en contacto cos servicios sociais no 981 68 60 68. En canto a ITV de maquinaria agrícola, un día máis lembrámoslles que do día 24 ao 31 de xullo no campo da Feira da Silva estará unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para facer a maquinaria, a ITV da maquinaria agrícola. Pola mañán estarán de 9 a 1:30, polas tardes de 3 e cuarto a 6. Agás o primeiro día, que é o 24, que estarán só pola mañán, o 31, último día, que tamén só estarán pola mañá. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na súa páxina web www.sicitv.com. Nos deportes temos máis noticias do Clube Natación Cerceda na súa sección de salvamento, porque volveron a participar nun campeonato. Neste caso, esta pasada fin de semana, o Clube Natación Cerceda estivo representado nun campeonato de España que tivo lugar en Castellón, campeonato de España de salvamento que tivo lugar en Castellón en varias categorías. Do equipo cercedense do noso concello participaron dúas representantes, Nayara Iglesias e Lucía Selles. Se presentaron a 3 probas do Campeonato de España na categoría infantil. Foron na proba de nadar surf, de bandeiras e de níper. Na proba de bandeiras participaban 112 nadadoras. Lucía Selles chegou ata a final, acadando o posto número 11 na clasificación, por tanto, unha gran actuación. Na proba de nadar surf participaban un total de 110 nadadoras e Nayara Iglesias conseguiu chegar ata semifinais, acadando un meritorio posto, 56 na clasificación. En na proba de níper, con 111 nadadoras participantes, Nayara Iglesias acadou o posto 40 e Lucía Selles o posto 49, unha gran participación tanto de Nayara como de Lucías neste Campeonato de España disputado en Castellón esta fin de semana e que representaron ao noso concello. Pola súa parte, o Clube Natación Cerceda lembra que ten aberto o plazo de inscripción para a actividade de salvamento que se inicia en setembro e que remata en maio. Vai dirixido a partir dos 5 anos, luns, mércores e venres. E tamén poden adestrar co clube, participar co clube, en este caso a partir dos 8 anos. Se queren ter máis información ou inscribirse, poden facelo por teléfono no 606 37 36 32 ou no 661 65 31 02. Nos la boa, polo tanto, as dúas participantes no Campeonato de España con ese magnífico resultado. Xa participar ten mérito, pero ademais chegar entre as mellores aínda máis, Nayara Iglesias e Lucía Selles. Xa rematamos co tempo. Para mañán as altas presións continuarán dominando a situación meteorolóxica. É dicir que para mañán, no que se refire ao estado do ceo, vai a ser despexado. Pode haber algunhas brétemas matinais en puntos do interior. Pola noite prevese a formación de algunha brétema costeira e as temperaturas mañán experimentarán ascensos que serán máis significativos durante a tarde na mitade norte. Mañán en Cerceda volveremos a ter temperaturas altas. Os ventos sopran de compoñente leste, frouxos en xeral, agás nas comarcas de Ferrol e Ortegal, donde podrían acadar intervalos fortes.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen des falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.